Os mariscadores da Ría de Arousa volven a traballar nos bancos coa reapertura do libre marisqueo. Sen embargo, o regreso á actividade non cambiou os resultados. Os mariscadores seguen sen atopar produto. As embarcacións de marisqueo volveron aos bancos de libre acceso na ría logo de case un mes de inactividade. O Padro Maior de Rianxo sinala que nos lombos non está a haber case actividade e en Cabío traballan apenas 2 barcos. A situación é similar antes da parada e o sector reclama medidas para que mellore a produción de marisco. Hai moitas, varias delas xa se puxeron que xa fai tempo, xa fai polo menos 6 ou 7 anos, sobre o tema do dragado nos lombos, tema de recuperación de depredadores, incluso tamén, hai moitas medidas, tema de labrados, como en Cabía Buído, sementeiras, en esas zonas, pero son actividades, son cousas que ten que facer a Consellería porque nós non temos esa capacidade, por moito que nos estean dicindo que temos axudas para poder ejecutar esas obras, eses proxectos, pero para Rañeiros en sí é inviable, porque sabemos que non se está facturando nada e económicamente Rañeiros ainda empezou fai pouco tempo e non ten ese poder económico para poder ejercer eso. Varias confrarías da ría concentráronse no mes de novembro para reclamar estas medidas. Ademais, o sector apunta á contaminación como un dos factores que máis afecta á supervivencia e a produción do marisco. Sabemos que polo río está baixando moita contaminación. Sabemos de unha vez por todas hai no que decir e hai que poñerlle punto final a estes vertidos porque senón vai ser a morte nosa toda. O problema de todo isto é que estamos pagando a nós. Como ben salía nunha nota de prensa outro día, somos 4.000 personas directamente que viven no marisqueo nesta ría. Eso directamente, depois multiplicado por 3. Eso só están falando do marisqueo, depois non entremos na pesca. Quero decir que é os bateeiros. Ao non poder traballar no libre marisqueo, as alternativas dos mariscadores da Confraría de Rianxo escasean. Entre 20 e 30 barcos andan ao voo, outros ao chopo, e hai xente que deixou a actividade. Estaba buscou chao en terra porque levamos 2 anos, unha polas riadas que hubo xa o ano pasado, e pois aparte que os libres marisqueos nos invernos está fallando moito últimamente, buscou actividade en outras zonas. Esperemos que empecen a recuperar estes bancos porque son moi importantes para os puertos. Noso exemplo que este ano facturamos só 1,5 millón o ano pasado, nunha cofradía que está facturando 4 millóns para arriba. E só facturamos 1,5 millón, este ano leva o mesmo rumbo. O marisqueo e a pesca están a vivir unha época complicada en Rianxo e en toda a Ría de Arousa.